agora para formular a pregunta do señor Fajardo. Boas de novo, señora conselleira. Me parece moi ben que vostedes traballan mentras mentras outros se manifestan, pero membros do Partido Popular foron a manifestarse a Madrid non fai moito. Non sei se están traballando ou se están manifestando. Mire, segundo unha entidade social, para que, segundo o goberno do Partido Popular, non lles merece credibilidade, pero non sei, en Galicia hai 465.000 persoas en situación de pobreza e 120.000 en situación de pobreza extrema. Vostedes saben que de ese total de xente, apenas 12.800 son atendidas pola Risga, un 10% das persoas que o necesitarían. Pero o problema non é que só un 10% das persoas que o necesitarían se xa atendida pola Risga. O problema é que desde que unha persoa inicia os trámites para cobrar a Risga, ten que esperar cando menos 9 meses para recibir esa prestación. E vostedes saben cal é o periplo destas persoas para necesitar a Risga. E eso, ten feito que, por exemplo, en Vila García hai unha persona en folga de fame, unha traballadora, María Carrera, que empezou os trámites para solicitar a Risga en xullo do 2013. Xullo do 2013. Estamos en maio e todavía non ten ninguna contestación. De xullo a maio, ningún solo ingresa pola incapacidade os que nos gobernan de atender a situación de extrema emerxencia. Eu me pregunto, que van a facer vostedes para que ese período entre que un solicita a Risga e a reciba poida comer e non teña que acudir á beneficencia? Ou que vostedes creen que alguén sin ningún tipo de ingresos pode aguantar 9 meses esperando a que se lle conceda a Risga, cando ademais vostedes incumplen a súa propia lei, que nun artigo deixa claramente que pasados 2 meses desde que se recibe a solicitude na Xunta de Galicia, se non se resolve, será atendida. Pero que pasa? Vostedes utilizan o seguinte artículo desa norma para paralizar os prazos. É tan tremendo que o periplo dunha persoa cando ten que acudir a Risga é absolutamente inaceptable. E eu me pregunto que van a facer vostedes para superar esta situación. O primeiro que ten que facer unha persoa cando solicita a Risga é ir ao seu concello, ao traballador social, e non é atendido de inmediato. Ten que pedir cita e cando menos, segundo o concello, se tarda entre 1 ou 2 meses en ser atendido. Logo, o traballador social ten que visitar o domicilio, ten que facer informes e se tarda en facer ese informe de 4 a 7 meses. Logo, é remitido á Xunta de Galicia que volve a tardar de 3 a 6 meses. En moitos casos, están falando de demoras de máis de un ano. E poño o caso da persoa que está en folga de fame, remitida á Xunta de Galicia en novembro a solicitude, iniciar os trámites en xullo e resulta que o que di a Xunta de Galicia é que ten 1000 persoas diante desa solicitude. E pode explicar vostede como apenas forma atendida durante 2014 o 10% de solicitudes de Risga solicitadas. Me pode dicir vostede que vai a facer esa xente que ten que comer entre que inicia o trámite e se lle concede? Ou é que acaso vostede pode aguantar sin comer e sin beber dende xullo ata maio do ano seguinte? Máis nada, moitas gracias.